sobre a educación, os valores, non? E a necesidade, pois, decía o portavoz do Grupo Popular, dos chavales, non? Eu creo que, en todo caso, as persoas que están en idade de seren escolarizadas e que están vivindo un proceso de socialización non só fan a través da escola, sino que tamén o fan a través de outros feitos. E creo que hoxe nesta iniciativa este Parlamento e o propio Goberno pode facer tamén un exercicio pedagóxico, primeiro, de que cumple as leis, segundo, de que ten preocupación polo noso patrimonio e terceiro, de que efectivamente frente á barbarie, pois o que quere impoñerse a racionalidade. Todo isto pode concentrarse nunha situación que tamén foi tratado nunha pregunta nesta comisión, como é a situación que está vivindo a cova de Eirós, unha cova que, segundo moitas persoas expertas, eu xa digo que non o son, pode ser catalogada como a Catedral de Arqueoloxía e Paleontoloxía Galegas ou, se prefiren as súas señorías, como a Altamira do noso país. Por lo tanto, estamos falando non de calquera cousa, sino de unha cova que ten un valor moi importante. De feito, segundo a información que ten chegado ao noso grupo e feita por persoas que son expertas nesta materia, pois esta é unha cova descoberta nos anos 60 por Isidro Parga Pondal, que non será até o ano 1991 cando se realice a primeira campaña de excavacións realizadas polo Laboratorio Xeolóxico de Laxe baixo a directora da doutora Aurora Grandal, que fixo esta expedición co fin de colleitar datos para a súa tese de doutoramento sobre a fauna cuaternaria na Galiza. En 1993 foron publicados os primeiros resultados dos estudos desta campaña, onde se destaca a grande importancia e excepcionalidade dos achádegos, sobre todo en relación coa poboación de ursus, de osos, que aparece na cova de Eirós e que pode ser considerada de grande interese, di esta autora, tanto a escala regional como ibérica e incluso europeo, dicindo que é o xacemento de Ursus máis occidental de todo Europa e que o seu descubrimento, ademais, supuxo ampliar a área de distribución desta especie, é dicir, que houve contribucións importantes desde o punto de vista científico. Tamén nestas covas se teñen descoberto restos, non? Pois do león das cavernas, de rinoceronte, é dicir, que hai unha importante número de restos que se teñen feito nas excavacións que se levan producido nos últimos anos e que, como decimos, son moi recentes. De feito, foi recentemente cando se descubriu que no seu interior había cova e pinturas rupestres, falanse de entre 20 e 90, a súa gran maioría feitas en carbón, en moitos casos aproveitando as curvas da propia rocha, e que na súa maioría son animais correspondentes á fauna da época. Este feito, supón desde logo un achádego de moita importancia e, como decimos, creemos que o valor destas covas e dos restos que ali se circunscriben non son só importantes para un mellor estudo da nosa historia como galegos e galegas, sino que teñen un valor que lle dá un carácter universal. De feito, é chamativo o descoñecemento que temos sobre as mesmas e que estas covas podan ser un dos referentes europeos máis importantes para o estudo das comunidades de Homo sapiens neandertal e Homo sapiens sapiens que viviron no noroeste peninsular no Paleolítico. É dicir, que estamos falando de un exemplo moi importante e que, lamentablemente, igual que moitas outra parte do noso patrimonio, non hai unha socialización da súa importancia, nin desde logo un comportamento do goberno galego acorde coa súa relevancia. E aí creemos que hai un problema desde logo político de grande dimensión. E hoxe, eu que escoitei desde o meu despacho a intervención do secretario xeral de Cultura, sorprende esas dobles linguaxes e sorprende que non haxa un recoñecemento de un problema. Ao noso grupo, igual que o resto dos grupos, chegounos unha documentación da Asociación Ecologista Adega, na que nos dá conta dos riscos que, como digo, desde o punto de vista científico, persoas que están traballando neste ámbito alertan e nos trasladan a este Parlamento. Fálase
dun problema derivado das filtracións de auga que se están producindo, de problemas porque se están modificando as condicións freáticas e que, por lo tanto, o papel que cumplen as augas subterráneas no mantemento da cova se está tamén alterando con graves perigros mesmo para a conservación das pinturas rupestres que hai no seu interior. Fálase dos perigos que xeran as boaduras que se producen na mina de caliza a ceo aberto que hai no entorno dese espazo e que os desprendementos de rochas xa existen, e que mesmo hai galerías que xa foron destruídas por actividade mineira durante as últimas décadas. E fálasenos tamén do grave problema que supón toda a imaxe e alteración que se está producindo da contorna. De feito, o secretario xeral deixou algunhas cuestións no aire que son importantes, porque mesmo nesa autorización que fai a Dirección Xeral de Patrimonio é un pouco rechamante que non existan garantías da execución desas cautelas, en concreto o Plan de Protección e Conservación do Xacemento, un estudo de carácter xeolóxico para ver realmente como está afectando a actividade mineira, a necesidade dunha monitorización continua das obras e a supervisión constante da Consellería. Creo que non ten recursos hoxe en día a Consellería nin como para facer iso, ou que non exista un protocolo de seguridade da cova, nin un calendario de comprobacións de estabilidade dos datos, de cales son, digamos, os riscos e de como está afectando a actividade a cova. Desde logo, para nós todo isto é un motivo de preocupación porque entendemos que non podemos desbotar unha parte importante do noso patrimonio, porque eso sí que, señorías, é barbarie, barbarie, non sei se capitalista, en todo caso a barbarie do Partido Popular a frente da Dirección Xeral de Patrimonio, onde estamos vendo pois como é unha Dirección Xeral que incumple a Lei de Patrimonio, e eu vou a decir así con claridade, e como nos últimos tempos mesmo neste momento se está tramitando unha reforma pola porta de atrás da Lei de Patrimonio para que o silencio administrativo negativo pois permita que se vayan consolidando máis desfeitas das que xa hai no patrimonio galego. Desde logo, unha mostra de como concibe o Partido Popular o que papel lle confire o Partido Popular a protección do noso patrimonio. En todo caso, nós hoxe temos aquí unha proposta que xa digo que é unha proposta de mínimos. No ánimo, non tanto, non só de dar un debate e de recoller unha proposta que se nos traslada, pois neste caso desde a Asociación Ecoloxista ADEGA, que leva feito un traballo importante neste ámbito, igual que outras asociacións, senón porque entendemos que sería importante, por lo menos, aplicar un principio de precaución e cautela ante un xacemento da importancia destas características. Despois peregrinamos a Altamira, facemos e poñemos en valor, enchesenos a boca falando do noso patrimonio, e cando temos aquí ao lado permitimos, por, xa digo, ademais, unha actividade que nin tan sequer está deixando ningún tipo de rentabilidade no propio país, que iso se poda destruir. Desde logo pensamos que isto é para pensar, para reflexionar, e pedimos ao Partido Popular que non veña hoxe aquí coa técnica do rodillo a decirnos que está todo solucionado, que non hai ningún problema e a mirar para outro lado. Por lo tanto, toda a vontade de acordo para que hoxe aquí poda salir unha resolución. E quero rematar a miña intervención non cunhas palabras que non son miñas, sino que son de Adela Figueroa, nesa carta que nos remite aos grupos parlamentarios, que, como vostedes saben, está unha persoa que ten un traballo moi importante no ámbito social na defensa do noso patrimonio natural e do noso patrimonio cultural, na que di nunca nos poderíamos perdoar que este ben material e aínda inmaterial fique destruído para sempre, tendo os instrumentos necesarios para a súa preservación. A xeoloxía e a arqueoloxía non se poden repor. Os deputados e deputadas galegas sono por eleición do pobo que confía neles como a xente que van cuidar e administrar os nosos bens e o noso patrimonio. Que imaxe daría Galiza con un parlamento eleito e con competencias para iso se permitise a destrucción de tal valor común? Queda nas súas conciencias, señoría. Gracias, señora Pontón.